bo día, good morning. Hoxe toca un almorzo que casi roza o inglés. Pois temos aquí os mates, como sempre, listos para tomar, unas noces, o termo, por si algo, o dulce de leite, chocolate e unhas tostas. Pero eu creo que con isto, este é o prato principal para almorzar, para coller enerxías, para empezar o día 100% positivo. Temos un pouco de tomate, temos a Mixi, claro que si, aí está Mixi, moi ben Mixi, temos a Bruxo aí, por aí, claro, xa está mirando o Blanquito, anda liándola por aí. E bueno, estes son un pouco de alubias, non tiña negras, un pouco de chorizo, ovos, en este caso fixen fritidos, outras veces o fago en francesa, tomate e ali abaixo está o bacon. Hoxe colesterol a tope, pero tamén enerxía para camiñar, para sair adiante, para ser positivos. Vamos arriba todavía. Hasta loguiño!